no sabía que hay otras lenguas como galego. En que idioma vehiculiza esa educación? Principalmente en castellano y tamén en inglés. La mitad de nuestro proyecto se trabaja en lengua inglesa. Serán parvos, non sei. É que o gallego é moi bonito, non sei por que fala castellano. E ademais, o castelán con acento gallego non é que quede moi ben. Pero bueno, se a xente quere falar castelán, pois o seu. Cos meus amigos falo maiormente castelán. Eu falo castelán, mas eles falan para min en galego. Eu gosto deso.